Hola. Hola. Despois desta curta elaborada polos alumnos de Debuxo, Y también por la profesora Monse Amigo do IES Cacheiras, queremos darvos a benvida a todos ao noso entroido. esta es a cuarta mostra de Entroido que celebramos no CIF Compostela. ¡Que viva o entroido! Non se escoita nada. Eña, unha segunda. ¡Que viva o entroido! Agora sí, ó. Eu son Víctor Sanabria e eu veño das Palmas de Gran Canaria. Eu son Francesca Leocadio e son da República Dominicana. E bueno, imos vos a presentar o noso Entroido. Pero antes, temos que dar as grazas a todos os centros participantes e a todos os colaboradores. Empezando, por exemplo, pola Escola Infantil Raiola. Un aplauso, por favor. Dar as grazas tamén á Escola As Panaes Duques de Lugo. Un aplauso. Ao Save Lamas de Abade, que está aquí ao lado. Hoy es Lamas de Abade. E, por suposto, o CIF Compostela. Tamén acompáñanos hoxe o CEIF Castiñeiro de Laza. Cantos aplausos. E xa, para finalizar os saúdos, a Asociación Enlazados e o Concello de Laza. Bueno, pois, para comenzar a primeira parte desta actividade, queremos pedirle aos generales de Ulla que nos acompañen ao escenario, por favor. E así lle damos a benvida aos convidados deste ano. Que non se llaman. Aí veñen, un forte aplauso para eles, por favor. As portas de Lamas de Abade o entroido meu parar. Disque que veñen dende Laza a súa tradición representar. Os peliqueiros de Laza visten traxes coloridos, bailando polos camiños acaban cos pés doridos. Aquí chegan os de Laza, os famosos peliqueiros, engalanados cos traxes entre bombos e gaiteiros. Este é o noso entroido e non un simple carnaval. Imos ter que declaralo de interese nacional. Xente de Lamas de Abade tamén traballou arreo. Teñen dous bons generais e máscaras para o museo. Traen pelica e zamarra e tamén moitos pompóns, coas chocas que aturrullan vanos caer os calzóns. Esta xentiña de Laza amosa a tradición, merecen recoñecerse nun momento de tensión. A este genial entroido unha viva imos doar, agardando que gustara, gracias por participar. Atención, señores, digan todos conmigo una voz. ¡Viva a Unión de Laza! ¡Viva! Cos seus peliqueiros e formiga. ¡Viva! O testamento de a Morena! ¡Viva! Cos maragatos e farrapos. ¡Viva! O burro e o agarciano! ¡Viva! Viva a xente do seu maior aprecio. ¡Viva! ¡Viva a súa unión! ¡Viva! Atención, señores, digan todos conmigo una voz. ¡Viva Brais Ribeiro Fernández! ¡Viva! E todo o CEIF o Castiñeirinho de Laza. ¡Viva! E os
Ribeiro! Viva don Alejandro! E don Adrián Fernández Gómez! Viva o presidente da Asociación Cultural Enlazados! E don Miro Fernández González! Viva o entroido de Laza coa súa comisión veciñana! É incluso maior aprecio! Viva a súa unión! Bueno, pois agora imos de pedir a Brais Ribeiro Fernández, de sexto de primaria, del CEIF Castiñeiro de Laza, que suba con nos ao escenario a ver que nos ten. Un fuerte aplauso para él, por favor, que merece. Antes de nada, quería daros bons días a todos e todas. Chámome Brais e veño cos meus compañeiros e mestres de Laza para falar sobre o entroido da nosa zona. Laza é un pequeno pobo da provincia de Ourense. Alí, o entroido é a festa ou a tradición máis importante do ano. Os persoaxes principais son os peliqueiros. O entroido lévase a cabo durante 5 días. Venres de folión, sábado de cabritada, domingo de estrea, luns de formigas e o último día, martes de enterro. Este é un dos entroidos máis antigos do mundo. Para os que o viven de verdade, o entroido é algo que non se pode explicar con palabras, porque é un sentimento. Un saúdo a todos e a todas e gracias pola súa atención.
hola. Hola. Litrón, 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 xa saian lá, saian toda a terra, litrón. Litrón, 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 la litrón. Litrón, litrón, la litrón. Los máis, as formigas te amore, la litrón. Litrón, la litrón. Yo querer morena de salir. Litrón, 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 la litrón. Litrón, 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 la litrón. Catro cousas saian toda terra, litrón. Litrón, litrón, la litrón. Litrón, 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 la litrón. Así me gusta, dando os aplausos sin que vos lo pidamos. Eso é. Pois agora imos dar a benvida a Miro Fernández González, presidente da Asociación de Enlazados. E a Juan Luis Rivero Gallego, director do SEIP O Castiñeiro, que nos veñen a falar do seu entroido. Gracias. Sí. Sí. Hola. Bos días a todos. Moitas gracias por nos invitar. A verdad que por delace é un orgullo vir aquí e ver tanta xente. Vamos vos explicar un pouquiño, pois, un pouco de historia, un pouco dos orixes do que é o entroido, logo do que facemos ali e do que é, pois, a figura máis importante, que é o piliqué. É o que nós lle queremos, non é un disfraz, é un traxe. A xente garda nas casas como se fose unha reliquia, pásase de pais a fillos. O entroido consérvase en Laza con todo o cariño do mundo. Non é o entroido igual que en outros lados. É un entroido para participar, para pasalo ben, donde a xente, que espero que todos os que estendes aquí vaiandes, están todos convidados, disfruten desde el.
Bueno, elaboraste, sabemos os trípticos que fixestes. Seguro que aquí hai moitos profesores de historia, algún etnógrafo poderá haber. Bueno, eu podería falar por moitas cousas, é algo que lestes aquí. O orixe do Entroido, por menos o de Laza, din que se perde na noite dos tempos. Eso vaite tú a saber cando é. Probablemente teña moitos vestigios da Idade Media, o que son os disfraces, vale? Pero o que é o traxe de peliqueiro ten uns orixes de distintas zonas. Non podemos decir que sea dun lugar concreto. Hai unha teoría que dicen que eran recaudadores de impostos do Val de Monterrey, do Castelo de Monterrey. Eu personalmente, eu non son historiador, eu son mestre, eu non mo creo, porque, bueno, podería ser que sí, que foran anunciando cos chocos, bueno, co que vistes, cos cencerros, a súa chegada para recaudar impostos, pero estes traxes non foron sempre así. Hoxe o poder económico da xente foi a moito máis, entonces os traxes foron millorando co tempo, vale? Antigamente había no pobo, podería haber 4 peliqueiros. Hoxe hai 4 peliqueiros en cada casa. Me refiero aos traxes, claro. Son moi costosos, vale? Antigamente, por si, pasábanse de uns aos outros, alquilábanse, vale? E hoxe en día non, hoxe os traxes préstanse. A cantidad deles que temos ali no pobo son moi caros. Un traxe destes pode pasar tranquilamente dos 2.000 euros, vale? Chaqueta, ponelle chaqueta 400, 500 euros, o pantalón 400, 500 euros, os chocos igual, está todo feito a man, vale? Fanse ali en Laza, a xente sabe os facer tamén, vale? Bueno, dicíamos de onde ven isto, vale? Pois non o sabemos. Pérdese na noite dos tempos, temos a figura da morena, que a verendes despois, que é unha cabeza de vaca, vale? Está aquí, bueno, tendela aquí. Os historiadores dicen, bueno, isto ten que ver cos ritos da fertilidade, con todas estas historias, pois non. Isto era unha vaca que había no pueblo, igual foi o primeiro caso de vaca tola que había en España, vale? Foi unha vaca que se escapou nunha festa, metouse no medio da festa, botábase contra a xente, e logo, bueno, pois, cando a mataron, conservaronlle os cornos e os renos dedicábanse a quitala por o pobo. E a partir de aí veu a historia esta da morena. Así que non lle busquei moita historia, porque podemos facer moitas comparacións, pero que tampouco ya ten, vale? O tema das formigas. Si algún de vos foi ás formigas o luns, a Laza? Non, tendré moito mundo que ver. Bueno, o tema das formigas veu, según nos contaron os vellos, según se recolle nun libro que hai ali dun cura, que, bueno, xa morreu, que era Alonso Obregón, vale? Que decía que Laza era moi grande, Laza era comparable con Berín antes, en número de habitantes, había un xuzgado, no xuzgado había un secretario. Según contan, bueno, pois que era a época do Entroido, o secretario quería ir á festa, e o xuez non o deixaba. Entonces foron os amigos, foron a buscar, o xuez non o deixaba, e volveron. Que colleron? Pois colleron o primeiro que atoparían, que foron as formigas. Levaronlle formigas ao xuzgado, entre formigas e botellas de viño, e armaronlle ali un entroido, e o xuez non tuvo máis que deixar marchar ao secretario que fora a pasar o entroido cos amigos. A raíz de aí, pois veu un pouco o tema das formigas tamén. Vale, do resto, pois, xa vos digo que lestes, que está na páxina web da Asociación Cultural, temas de historia, Xesús Tabada Chivite, que era un historiador dali da comarca, que teñen moitas teorías, son cousas que se foron sumando ao longo do tempo, vale? Entonces, bueno, iso é un pouco o que é o orixe do Entroido. Temos tamén o folión, o venres pola noite, que saímos con fachos de palla encendidos, vale, pois é unha maneira de, bueno, un pouco de darlle sabendo, bueno, é o tempo da primavera, empeza agora, un pouco de darlle a benvida á primavera, vale? Pois é para ilumear os camiños, non solamente recorremos o pobo, vale? Se non imos ao pobo do lado, a Souteliño, volvemos. Entonces o orixen está en pequenas cousas que se foron conservando ao longo do tempo. En Laza é un pobo moi cultural, temos moitas máis festas. Algo que se conservou ao longo do tempo e que esperemos que non se perda, aínda que xa sabendes o rural como está, cada vez somos menos, pero de feito, bueno, aí vistes os nenos, que son o futuro e son os que teñen que conservar estas
estas tradicións, vale? Polo resto, pois, nada máis. Emiro vai vos explicar un pouco, bueno, as partes do piliqueiro e os días e todas esas historias, vale? Moitas gracias. Bueno, bos días, o meu nome é Miro, son o presidente da Asociación Enlazados, que organiza o Entroido de Laza, en colaboración co Concello e outras institucións. Somos un pobo moi pequeno, danos moitísimo traballo organizar este Entroido. E organizámoslo co corazón, porque queremos facelo e porque nos gusta e porque o mamamos desde pequeniño. Tendenos que perdonar por a presentación en castelán, porque esta presentación foi feita fai un mes aproximadamente en Vilanova de la Geltrú en Barcelona, entonces non tuven tempo nin para cambiala nin para moitas cousas máis. Entonces, desde o meu punto de vista, vou intentar explicarvos un pouco o que é o rito do Entroido desde fin de ano hasta ahora o próximo día 28, que é martes de Entroido, que acabamos o 28 que acabamos con a festa. Como dice o meu amigo Juan Lu, o máis importante que temos ali é isto, o piliqueiro. Para nós non é un disfraz, para nós non é unha broma, para nós é moi serio e é un traxe. E sentímonos nós máis piliqueiros dentro co propio traxe. Costounos moito conseguir estes dous piliqueiros para traer aquí, porque este piliqueiro botaron ora varios meses as nosas nais, mulleres, familiares, preparando-o, arreglando-o, para que o domingo día 26 salga en perfecto estado. Pero bueno, conseguimos traernos dous, non podemos facer máis, sinto moito. Bueno, o Entroido, como dice que porque no noso pobo é Entroido, non é Carnaval, como dice que o meu compañeiro e amigo Juan Lu, vos pon aquí na presentación, ven o antagonismo entre o Entroido e a Cuaresma. É dicir, cando acaba o Entroido, empezamos e deixamos de comer carne cando empezamos a comer pescadito. Por lo menos na nosa zona. O Entroido empeza en Laza realmente o día 31 de diciembre, ás 12 da noite, cando dan as campanadas, badaladas, de fin de ano, os mozos xa intentan, de alguna maneira, ir facendo Entroido. Sacan os chocos, como vieron os nenos pequenos aquí, isto non vai, ahora vai. Sacan os chocos como por o pueblo adiante, facendo ruido, fulión, que lle chamamos nós, e anunciando esta época de Entroido. De todas maneiras, temos 4 fulións grandes durante os 4 viernes anteriores ao domingo de Entroido. Nises fulións salimos por o pueblo adiante con diversas... con chocos, fachós, con lume, en definitiva, o que facemos é ruido. Ruido. Según os historiadores aquí que saben un pouco de tempo, espantábamos os malos espíritus do pueblo. Non. Buscábamos un pouco a fertilidade e que os campos deran moito fruto. Isto faise durante, xa vos digo, 4 viernes antes do que é o Entroido. Os mozos, mozas, pequenos, maiores, ali colabora e traballa todo o mundo, todo o pueblo ahora mesmo é pequeniño, pero colaboramos todos, facemos os foliós. Temos un que é moi grande, que estamos falando igual entre 1.500, 2.000 personas, que se xuntan ali, que é o viernes propio do Entroido, que é dicir, estamos falando dentro de unha semana, non? Dentro de unha semana. E aí xa é, pois, a hecatombe total. Xuntámonos, recorremos o pueblo, se vos digo, con chocos, fachós, lume, ruido, latas, bombos, todo o que se pode e tal. Está casi como quen dice, está todo permitido. No pueblo, neses 4 días está, ou 5 días, está todo permitido. Falando o viernes, acabando o viernes, temos o sábado
o sábado de Entroido, isto non vai. Estes son fotos que temos do viernes, carrozas que se fan, que cada un se paga as súas, e pon cartos do seu bolsillo, a organización, non pomos un duro, é a xente do pueblo a que organiza e a que prepara todo. Nos único que facemos é intentar facilitarlle todo o posible o que nos pidan, pero de pasta, nada. Cada un fai Entroido a súa maneira. Estas fotos son do viernes de Entroido, unha carroza que sale desde fai moitísimos anos, e son veciños do pueblo sin ningún ánimo de nada, máis que de pasalo ben. Temos antes do último viernes, temos o jueves de comadres, que, bueno, as mulleres do pueblo xúntanse, fan unha cena e disfrutan esa noite a súa maneira. Enchese o pueblo son prácticamente as mulleres, son as que salen, aunque nós tamén aínda nos xuntamos. Sí, no, os homes tamén salimos, pero non mezclámonos despois. Chaman o xoves de comadres que tranquilamente poderían ser compadres tamén todo xunto o mesmo día, vale? Nós temos unha cousa en Laza que os 5 días ou 6 días que dura un Entroido en sí, cada día é distinto. Cada día é unha cousa distinta e unha cousa nova, totalmente distinta a anterior. É nada programado, fíxose así toda a vida, vanse facendo, pero sin moita programación. Organizamos, pero pouca cousa. O sábado é un día moi, entre comillas, moi tranquilo, porque son os últimos preparativos para unha cousa moi importante para nós, que é a estrena do Peliqueiro. E aparte hai unha serie de cousas que son os últimos retoques de carrozas, disfraces, tal. Entonces, recuperándonos un pouquiño do viernes, entonces intentamos que o sábado normalmente é tranquilo. A tarde temos os nenos ali con Fariña, ali na Plaza da Picota, que é o centro neurálgico do pobo. Bueno, disfrutan durante un par de horas ou así, hasta que se cansan. Tardan en cansarse, pero bueno, hasta que se cansan, disfrutan por ali con Fariña. É o único momento do Entroido que eu creo que sacando as formigas que se pon así a picota. Non hai nin Fariña, nin petardos, nin cousas desas en Laza. Aquí tendes varias fotos. Unha cousa que se me olvidou antes era, bueno, que se me olvidou non, que o dixei para ahora. En Laza o Entroido celebrase en todo o pobo, incluso nos dos pobos limítrofes. En Souteliño. Souteliño, Cima de Vila, que son barrios de Laza, puebliños do lado, como dicía Juan Luis. De todas maneiras, temos un centro neurálgico que é a Plaza da Picota, que é o centro do pobo, onde organizamos todo, onde confluye todo o Entroido finalmente aí, non? Que as fotos estas prácticamente que temos son todas de aí. O sábado por a noite, os mozos e mozas xúntanse cada pandilla súa para organizar unhas cenas. Cena de pandilla que se lle chaman cabritadas. Encargas un cabrito, comes un cabrito, metémonos nunha lareira, da antiga lareira onde curábamos os chourizos, bueno, en Laza ainda se fai. E aí o que facemos é disfrutar da noite, cantar, beber, reír, charlar, non sei que, hasta que o corpo nos aguanta ou nos dá a nosa gana de irnos ao outro lado, non? Pero sempre cunha cousa, a cabeza sempre está posta no domingo de estrena, que é para nós o máis importante. Entonces, moitos sábados son, pero moi tranquilos, moi de relajación, moi de meditación, de si me doi isto, si non me doi, a ver que tal o fago mañá, que non o fago. Vivimos os 360 días restantes do ano, vivimos po Peliqueiro. Hai algunhas fotos de algunha xente de cena, e isto é o mellor, o máis grande, o Peliqueiro. Este é o Peliqueiro de Laza. Tendes aquí dous, xa vos contei algún pouco como vai o tema. O Peliqueiro leva... Adiántate un poquinho, Adrián, por favor. Alex, ponte aí. Pantalón leva 200 non sei cuantos pompós de algodón, leva por debaixo, non quería tocalo moito para non manchalo, por debaixo leva unhas lanas feitas con
cunha máquina artesanal. Leva feito a ganchillo, cada pompón va enganchado nunha tira de ganchillo. Despois, seguindo de abaixo para arriba, os zapatos, sempre con zapato negro, media, unhas ligas, e aquí levamos posto dúas faixas moi ben apretadas para que os chocos intenten non amortiguar o golpe. As dúas faixas, o detalle que unha vai posta hacia un lado e outra vai posta hacia outro. Con isto realmente podemos botar 40-45 minutos para vestir a un piliqueiro, facilmente, porque vai a detalle. Decir, antes de salir, unha compañera que me acompañou ahora dedicouse a peinar, para que salira peinado, sabes? Estamos sempre pendiente dele. Arriba temos chaqueta, unha chaqueta estilo torero, leva, varios adornos. Por detrás vai unha pañoleta. Dícese que as mulleres mozas dos piliqueiros ya regalaban. Esa pañoleta vai sujeta cunhas barras. Por detrás unha, por de diante, e depois van atadas con os lazos. Levamos camisa, levamos corbata, un cinto de chocos, que, dependendo da edad do rapaz, pois, os máis grandes son eses, son 6 chocos. Os máis grandes son eses, veñen pesando 600, 700 gramos cada un, botando de conta. Depois levamos unha zamarra que, como se supón que éramos recaudadores de impuestos, con isto pegaban a xente antiguamente. Ahora, moi pouco, porque aparte de ser moita xente é bastante complicado, pero bueno, levámosla para poder ser os reyes desta festa. E despois, unha das cousas máis espectaculares é a careta do piliqueiro. A careta do piliqueiro está formada por unha madeira, cara, que é de madeira, isto que é de lata, cada un poño dibuixo que lle guste, que queira porllo. Antiguamente había algún, creo que tendes aí no tríptico, e se tendes algunhas fotos de algún piliqueiro de fai anos que era abstracto, dibuixo, un florero ou algo así. E isto, todo isto, o piliqueiro leva o nombre na pelica, que é isto, a parte de atrás, a piel de atrás. A pelica antiguamente era de gato, en Laza os gatos andaban a vuelo, moi pouquiños, sí, naquela época andaban moi pouquiños, ahora xa, lógicamente, vamos utilizando pieles sintéticas e certas cousas. Isto que vai aquí é piel ou rabo de cabalo, de feito, estes son do cabalo do meu pai. Nada, los pompós, que son feitos de lã, nada máis, por detrás badana, que é o que sujeta a cabeza, e non ten moita máis historia. E aquí ven o nombre de piliqueiro. Veredes, ten aquí unhas charreteras que son militares, son moi bonitas e non se ven. Van tapadas pola pañoleta. Cando o piliqueiro vai correndo, o piliqueiro non se poden parar en cualquier lado. O piliqueiro ten un camiño establecido e non se vai parando. O piliqueiro vai mantendo orde. Isto é tipo militar. De feito, son orixen distintos. Entón, o piliqueiro é unha autoridade. Vai apartando a xente, si se pega. Non se pega, se pode pegar como se pegaba antes. Mancas a alguén e poden denunciar. Pero, claro, que non é unha broma. Darlle cazamarra a alguén, quitarlle un ollo, e temos un problema. Entón, o piliqueiro ten un camiño establecido, que sabemos los do povo, e se hai moita xente, pois vai apartando a xente, vale? O que vos falaba a mí da pelica que era antiguamente era de pel de gato, e gracias a Dios o nivel económico da xente mellorou un pouquinho. Os gatos van a menos. Os gatos casi xa non hai, porque a xente das casas queimaba ya o pelo aos gatos para que non lle roubaran o gato, lle mataran e lle puxeran nunha careta, vale? Sí. Eso, a ver, eu non me acordo deso, só que nos contan os vellos dali. Foron unha épocas moi duras que o piliqueiro salía igual, o piliqueiro estaba prohibido, o entroido en Laza seguíase facendo, nunca deixou de facerse o entroido en Laza, aunque oficialmente estaba prohibido, os vellos, os nosos ancestros facíano, puñan o piliqueiro e íbanse por o monte, e a Guardia Civil corría detrás deles para intentar leválos ao calabozo. E houve xente que foi ao calabozo por disfrazar burros. É dicir, en Laza non é que o vivamos, é que o mamamos desde xa,
válganos de Dios que non sigamos con esta, vamos. Temos piliqueiros multados na época de Franco, vale? Marchaban po monte, vestidos de piliqueiro, a Guardia Civil detrás deles, e ao que pillaban, pois, multaba, non? Con todas as consecuencias que chegaran despois, non é que os temos inventando, que eso está documentado, que entrandes en internet... Ahora vos enseño aí unha cousiña, a ver se se ve. Por eso se conservou tamén aquí. Hai unha cousa que sí que se me quedou, que eso sí que é real, pega da careta, que é a barba. A barba é de lebre, original de lebre. Están escasas, temos problemas para telas, pero é lebre de verdad. Depois, se querendes vela cerca, podendes acercarvos, non? Se tendes algunha pregunta, vos soltaina, levantandes a man, o Juan lo veu, mal será que non demos solucionado a vosa cuestión. O peliqueiro, como vos dixen, vende da pelica, desto que vai por detrás, é o rei e amo do entroido. Nin se lle toca, nin se fai parar, vai sempre correndo, forza, ten que ter forza, e ten que ter un estilo propio, un estilo de piliqueiro de Laza. Algún vídeo teño por aí, se podo e teño tempo, ainda vos lo enseño. A careta, pon a careta, Alejandro. A careta ponse, o rapaz sabe xa, con 10 anos. Estou te vendendo ben, Aquí sí. Aquí sí. Bota a cachima para atrás. Con a posturiña. Esa é a postura do peliqueiro. A partir de aí, na calle, só lo vendes correr. A partir de aquí, non hai outra cousa, só lo vendes correr. Ni no tocamos... Podémoslo insultar, eu podo insultar ao Juan, lo ver se intenta correr un poquinho detrás de min e darme cazamarra en algún momento, se non coincidimos. Pero vamos, é unha cousa máis... Vos, se vandes a Laza, cando vexandes isto, deixalle paso e xa está, pasándolo fenomenalmente ben. Bueno, para vestilo é como un rito. Xa che vos digo, tardamos uns 40 minutos fácil. Temos que pôr as medias, pôr o pantalón, a camisa, leva uns tirantes que sujetan o pantalón, a faixa é o que máis tempo leva, ten que ir moi enfaixado, moi fuerte, toda a faixa vai cosida alrededor, para que non se afloxe, para que teña, dicen que para que non teña puntos, como suele dicir, pero bueno. Depois vai a chaqueta, a pañoleta tamén leva un ritual, colocar a pañoleta direitiña e todo, volver a peinar o piliqueiro, por a careta os chocos e salir para a calle. O domingo da estrena, estos son os piliqueiros, e esta é a postura do piliqueiro de Laza. Unha das cousas que facemos o domingo, a parte da estrea, que sempre é cedo, intentamos pola cedo, cada un pon a hora que lle dá gana, pero intentamos pornos cedo porque, como os vellos decían que antiguamente, é o que dicía o Juan Luis, que só había 4 piliqueiros en Laza, e íbanse prestando ou alquilando, había xente que tiña que a mellor salir ás 7 da mañá co piliqueiro. Viña de traballar, puña o piliqueiro, ou viña de darlle de comer as vacas e puña o piliqueiro. Esas son historias que a nos contaron. Sí, verendes, me contoume un señor que morreu ali, non? Que, claro, non tiñan tempo, como había os 4, hai que traballar. Tiñan que traballar, entonces iban a acomodar a facenda, claro, e bebían, claro, porque co piliqueiro tamén bebemos, bueno, pois este señor foi a acomodar a facenda e a borracheira que levaba quedou dormido na corte. E cando se despertou por a mañá, o boi lambera a cabeza e tiña a cabeza toda rascada. Vale? Son as cousas que nos contan e son certas. Unha das cousas que temos o domingo de Entroido é a salida da misa. A salida da misa van todos os piliqueiros. Unha cousa que os piliqueiros pano cando queira como queire. Non temos que dicir, eu teño que temos que por todos ás 12 da mañá. Non, aquí cada un pono como il se encontre ben ou como il queira. Ou como os seus amigos consideren, como fixámonos un acordo este ano. Acordaste? Entonces, a salida da misa, esperase a xente no momento que sale da misa, fanselle unha fila, deixase pasar por medio, daselle un saludo cazamarra, despaciño, na espalda, que o que faz é un pouco dicirlle que ves, que ahora toca Entroido, non toca misa. Empezou o Entroido, vamos a disfrutar.
Entonces, no momento que pasa toda a xente, toda esta cantidad de piliqueiros, que normalmente a esa hora suelen haber 150, 160 aproximadamente, vamos buscar a bica. A bica sale desde o punto máis baixo do pueblo, a entrada do pueblo, faise na miña casa, fana miña familia, lévase ao punto máis baixo do pueblo en unha carroza como esta, tirada a mao, aunque vellantes as vacas son de pega, lévase ao centro neurálgico, que é a picota, e repártese ali. Esta bica, non vos podo dicir exactamente todo o que leva, pero nun forno de leña de un panadeiro ten que entrar en dúas partes. Ten a forma da careta, e todos os anos rellena, se adorna na miña casa e se reparte no centro do pobo. Vai acompañada dos piliqueiros, e unha das chicas que reparte está aí abaixo, sentada, Nerea, que saldrá en algunha foto por aquí, seguro. E unha vez que repartimos a bica, bueno, pois un pouco xa chega ao mediodía, e ímonos, os piliqueiros van visitar as casas por aí, e nós ímonos os demais pois, a comer a cualquier casa, ou porque na túa casi nunca estás, Temos, bueno, non sei se aprobastes algunha vez, supoño que sí, a bica blanca. Vale, eso faise todo ali, bueno, hai panaderías tamén ali, pero fai na xente nas casas, e logo temos unha bebida que se chama o xastré, que é o licor de ervas, bueno, está feito con ervas aromáticas, dáselle o color verde, leva azúcar, leva moito aguardiente, entonces os piliqueiros vamos sempre polas casas, comendo a bica, e, oye, pois, bebendo un poquinho de xastré, as casas están abertas para os piliqueiros, oye, pois, ou calquera que queira ir, é unha forma de darlle as gracias á xente. Bueno, a bica blanca non é esta bica que vistes aquí, isto é máis ben unha tarta, é super grande, vale, que estaba dicindo que se mete en dúas partes porque senón non dá entrado no forno, e esa bica repártese entre a xente o domingo pola mañá, é a maneira de darlle as gracias á xente pois, a que veña a visitar o pobo, vale? Unha vez que a mañá rematou, imos comer, uns a casa, outros fora, ou, bueno, cada un anda por libre, en Laza, están as casas todas abertas durante toda a festa. A tarde salen carrozas, as carrozas son típicas. As pandillas, amigos, xúntanse e cada un fai pois, o que lle parezca. Isto tender fotos de agora e fotos de fai, pois, ao mellor 60 anos, non sei exactamente de cando é a foto esa. Si vendes aí que as carrozas son moi enxebres, algún pitufo tamén sale. O domingo, pois entonces, pois, claro, hai verbena, todo isto, hai música durante todo o entroido, hai charangas por a calle, dúas orquestas diarias. Verendes, ahora na comarca aquela, entre Verín, Xinzo e Laza, xa hai moito tempo, formouse o Triángulo Máxico. O Triángulo Máxico formouse para poder recibir subvencións. As subvencións que dá a Diputación de Ourense non son para estas cousas, as subvencións son para pagar orquestas e pouca cousa máis. O entroido paga a xente do pueblo. Juan, vou che dir, casi todo publicidade. Eso, casi todo publicidade, bueno. Isto que vos estamos contando, isto sale dos cartos do pobo. Veciños, autónomos, bares, restaurantes... Os locales que hai ali son os que pagan isto. Somos un pobo de 1.200 habitantes o Concello. O Concello ten 1.200, 1.500 habitantes. No pobo de Laza, hoxe vivindo, debe haber 700. Ou menos. Ou menos, igual me paso. De aí sale todo isto. Todo isto. E o de pagar os traxes, que iso é a parte. O sea, que a xente ali fai un sacrificio moi grande por conservar estas cousas. Mira, esta careta costoume a min fai 6, 7, 8 anos 500 euros. Tal cual, a vendese aí vale 500 euros. O pantalón non vos lo quero dicir, nin a chaqueta tampouco. Esa chaqueta ten moitísimo, tiña 14 anos e costou 70.000 pesetas. Esa sale de nós, é que porque o queremos. Pero bueno, e si nos vai-nos moi ben, sigamos así. Pasamos ao lunes. O lunes é o día máis tolo, por dicirlo de alguma maneira, non?
día máis louco. Por a mañá temos os farrapos. E direndes vos, que é eso dos farrapos? Os farrapos son trapos mollados en auga e barro, en auga e terra, e lánzanse uns aos outros. Tú colles un farrapo, móllalo no barro e yo lanzas a outra persona. A quen sea, nin ten que ser amigo nin enemigo, lánzaslo. E punto. Realmente hai batallas campales estilo tomatina ou superior incluso. Sí, isto é máis porco aínda, Antiguamente, en Laza, non había alcantarillado, nin había nada. Había terra, había lama, había o que chamamos noso bulleiro, e cando chovía, eso puñese feito unha porquería. A xente, pois, empezou ca coña de tirarse os trapos, os farrapos uns a outros. Éramos poucos, o mellor tiraban incluso a Guardia Civil se lle botaban os farrapos, e ni sabías donde che viñan. Entonces a xente, pois, ali na calle, untábase. Hoxe, gracias a Dios, as calles están arregladas. Entonces, de onde quitamos? Bueno, por nós, o que fixemos foi colocar bañeiras destas, enchémolas de terra, enchémolas de auga, e tamén as enchemos de xente, e así pasamos a mañá. Hoxe hai verdadeiras batallas campales, hai muchísima xente que ven de fora. Perdes un pouquiño a esencia, pero sí, divertido é. Claro, sí, a xente pasa moi ben, hai os tendes e bandes, eu aconsello vos que vai andes a mañá. Oye, le vai roupa para cambiarvos ou algo, mellor tendremos que ir lavar ao río ou que sea, pero merece a pena ir. É o que vendes aí, Laza cualquier lunes de Entroido un pobo de 700 persoas ou 700 veciños, multiplícase, pode pasar o lunes de Entroido entre 3.000 e 5.000 personas que albergamos aquí na Plaza da Picota. O que dice Juan, é o día máis porco, pero máis divertido en sí, é o que máis nos gusta. É unha batalla campal entre todos contra todos, como un rebumbio, a tirar nos trapos mollados. Non tes por que ir, se tes moito tal, non vais. Quedaste no bar, e desde o bar podelo ver perfectamente. Bueno, tamén vos poden ir buscar, é dicir, indes moi vestidiños, pondervos ali na entrada da rúa, e vamos a buscar. E aquí arriba hai unha persona que é moito de buscar, Vale, e aí cada un por disfruta, ese era un vídeo que non vos lo podo enseñar. Temos un personaxe que é moi especial que chaman o Maragato. O Maragato levaba moitísimos anos sin porse por unha sencilla razón. O Maragato era unha burla o que é o piliqueiro. Antigamente había xente, isto sabrá o mellor o Juan lo que a min, antigamente había xente que non tiña diñeiro para pôr o piliqueiro, entonces conseguía o mellor, con 4 trapos, unha careta bella e tal, disfrazarse de Maragato. Sobre todo lle puñan aos nenos pequenos. Os nenos pequenos, como non había piliqueiros daquela, é o que levaban. Esta foto, xa te digo, igual ten 60, 70, 80 anos, representa un pouquiño o que era o Maragato daquela. Os Maragatos, bueno, si sabendes, viñan da zona de León, eran comerciantes que pasaban por o val, entonces, bueno, pois, disfrazábanos así, puñanos así, era unha burda imitación do peliqueiro, pintaban con eles, pois, ar de Dios, tirábanos ao chao, metíanos nos cortellos, bueno, pois, quedou, é unha imitación do peliqueiro. Ten permitido todo, podese tirar, pode facer o que sea. Todo o contrario ao peliqueiro. Todo o contrario ao peliqueiro, todo o contrario. Estos son máis actuales, algunha xente vai nos recuperando poquinho a pouco. Vamos, estes son, vamos chamar Maragatos. Vendes que ao mellor que os leva só un choco ou leva unha careta tal. E depois temos tamén, o propio luns por a mañá, todo isto é por a mañá, temos unha xitanada de burros. Xente do pueblo, xúntase, amigos, non amigos, vístente en plan gitano, colles un burro, un carro, e darlle unha volta ao pobo, facendo festa, que é o que se busca, festa. De que pouco máis os podo contar. Aquí tendes algunhas fotos ao respecto, e que o peliqueiriño pequenino este xa se está cansando, queres un aplauso? Dalle un aplauso a este. Ahora vasco. O peliqueiro non pode estar quieto. Aquí tendes varias fotos da xitanada. E o momento máis espectacular do luns é a tarde.
a eso de que antes de que se poña o sol, esa vaquiña que temos aí, acompañado de toxos, covelleiros, formigas e un montón de cousas, baixa a Laza desde cima de vila e intenta levantar as faldas mulleres. Hoxe as mulleres xa poucas levan falda, pero bueno, a morena o que fai é botarse a xente, ao primeiro que pille. Entonces, bueno, a idea antes era esa, non? Levantaba a saia a falda as mulleres, e claro, as mulleres, que facían? As mulleres intentaban volver a baixar carmaus, pero claro, neso venche a comitiva toda, con toxos, e cos covelleiros, e as mulleres dabanlle nas maus, o sea que non podían volver a baixar a falda. Oxe dáselle, van acompañando, e cos toxos e cos covelleiros dáselle, pois o que pillen, home, con cuidado, porque xa se vende, os toxos pican e moito, Pican. Eso é unha parte da comitiva que baixa de Cima de Vila, do barrio de Cima de Vila, que é un barrio que está a 300 metros de Laza, donde baixa, pois, si na Picota hai xente, pois a que baixa por aí é tanto ou máis que hai na Picota. Entonces, xa te digo, xuntamos moitísima xente o luns de Entroido. E a xente baixa con sacos de formigas e tíranse as formigas donde unhas outros. As formigas representan a fertilidade, é o que se suele decir, e todas esas cousas. Estas son imágenes da Morena, o luns, baixando xa se vai modernizando un pouquiño, como as formigas sempre aparece algunha grande e demais. Fariña, é o único rato xunto co sábado que vemos fariña na Picota. Hai unha máquina unha xente que consigue unha máquina de mallar e tena trucada para que bote fariña, formigas e todo eso. E vamos, despois, acabadas as formigas, temos o reparto da cachucha. Según se acaban as formigas, cando xa é de noite, desde un dos barrios, súbese cunha carroza na que repartimos, pois non sei, 400 ou 500 kilos de cachucha, depende do ano que a comisión é a que a compra e o que decidimos nese momento. Volvemos ter verbenas e durante todo o día temos as nosas charangas por aí dando voltas por o pueblo. O martes, que non, por ser o último día non é o menos importante, as mañás salen os piliqueiros máis veteráns, é dicir, o Juan Lulleu, máis ou menos, de aí para arriba, desta edad para arriba. Os que xa non temos forza para pôr o piliqueiro o domingo, pois pómolo martes a mañá. Non temos forza, pero temos estilo. Entonces, é máis, o martes é moi casero, moi de Laza, o martes a mañá. Insultanos moito, póñenos sillas para que nos sentemos, porque o piliqueiro nunca se senta. Póñenos sillas, chamanche piliqueiro de Verín. Non o debería decir, pero hai unha pequena rivalidade aí e tal. Entonces tú intentas chegar onde a persona que te insulta para darlle un zamarrazo. Despois, bueno, os piliqueiros veteráns, aparte de andar na Picota, depois andas por todo o pueblo visitando casas, amigos, que non son amigos, e o que tal. Despois temos, a tarde, aparte de outro tipo de carrozas, que tamén salen os domingos, salen algunha por a tarde, temos o testamento. O testamento é un home que sube nun burro á Plaza da Picota e o que fai é recitar en versos crítica constructiva e non constructiva do pobo de Laza durante todo o ano. Mentres fai a crítica, o que fai é repartir as partes dun burro que morreu durante ese ano, non? Morreu o burro de fulano. Pois morreu o burro de fulano, se o Juan Luis meteu a pata e se entera o testamenteiro, vai salir no testamento e vai dar un cachiño da súa... Unha parte, sí. Da parte do burro.
Todo isto en plan burla, jocosa, ríndose a carcajada limpia todo o mundo. E todos os anos morre un burro, non sabemos como é, pero todos os anos morre un burro. Sí. Vale, e sabedes que os burros están en peligro de extinción, pois ali non. Vai vestido así. Isto chamase coroza. Vai vestido así, vai encima de un burro e repártenos o burro a todo. Este ano non sei se hasta me tocará algo a min. Durante, non sei, 45 ou 50 minutos suele durar eso, que estamos todos atentos esperando a ver si nos toca, si non nos toca, de que nos podemos reír máis, de que non nos podemos reír, e esas cousas. E aí está, nese momento que está recitando. E isto é o entierro. Automáticamente, no momento que termina o testamenteiro e o devolvemos ao fondo de donde partiu, acompañado sempre cos peliqueiros, pois subimos co entierro. O entierro, pois, cada ano o encargado de facer o entierro monteo dunha maneira distinta e sempre nos sorprende. O que sí que sabemos é que fai moito fumo e moito lume. Pero sempre nos sorprende con algunha cousa. E hasta aquí chega a nosa presentación do Entroido de Laza. Cualquier duda, pregunta, tendes aí páginas onde podendes entrar, se non, pois ahora mesmo aquí, se tendes algunha pregunta, estamos encantados en contestarvos. Nada, creo que está listo. Non vexo. Quen? Non vexo. Non hai ningún, non? Dime. Un piliqueiro dun cigarrón. Moi boa pregunta. Mira, ahora mismo, baixo o meu humilde opinión, a miña humilde opinión, ahora mismo, o traxe é exactamente igual. Exactamente igual. Non hai ningún tipo de diferencia. Por qué? Por diferentes cuestións nas que non vou entrar. Prefiero non entrar. Nós diferenciámolo no que vai dentro. Tú ves ahora mismo un piliqueiro e ves un cigarrón e valo diferenciar, pero telos que ver, correndo. E vas a ver o que é un piliqueiro e un cigarrón. Para nós é un sentimento, nos levámoslo dentro, encántanos, non sei se o Juan lo quere dicir algunha cousiña máis, se non meternos moito, é que nos estamos metendo a mellor un pouco un tema político que non merece a pena. Bueno, vou meter a pata, pero bueno, eu digo vos que o cigarrón é un señor de Verín con traxe de piliqueiro, aí xa non digo nada máis. Sí. En Laza, o piliqueiro toda a vida viviu, toda a vida sigo, teño conocido vellos que lle meteron 200 pesetas en anos por pôr o piliqueiro, ou por disfrazarse. Non podo dicir, de Verín non podo dicir nada. Para nós o piliqueiro, máis que non é o traxe en sí, sino o que vai dentro. Porque isto, papolo, ten telita. Isto pesache a la cara 15 kilos, E isto, papolo, hai que... Algunha máis? Contesteiche? Técnicamente... Entre tú e eu, sin cámaras, ao mellor digo che algunha cousa máis, pero bueno. Algo máis? Dime. Non te oigo. Non te oigo. Non te oigo. Espera un momento, por favor. É que o pequeno ten ganas de correr, macho. Que el último día del carnaval... Arrima o micro, porfa. Que el último día de carnavales, bueno, en Barcelona, que también cuando queman al Carnestoltes, que se llama, eso viene de ahí. Lo del... Non te entendí nada, que dice? Podéndeme decir? Que cuando quemas al último día del... Sí, a un entierro. Sí. Sí. Pues en Barcelona hacen lo mismo, que se llama Carnestoltes. ¿Eso viene de ahí? ¿O cómo es? O sea... O do entierro, claro. Nos cada ano, a comisión, a organización, encargamos ya unha persona, non? Igual que o reparto da bica, aunque se faga a bica na miña casa o que a carroza, encargamos ya a un grupo de... Porque o colaboramos todo ou non se fai. Entonces encargámoslo casi, como quen dice, por pandillas. Oye, faz o entierro, perfecto, sí que cho fago, ou non cho podo facer. E iso é
secreto de sumario. Claro, es como, por ejemplo, Santa Claus, que reza por todo el de pues quiero decir que cuando yo soy de Barcelona y decían que el último día de Carnestoltes, que era el rey, como eso, el último día lo quemaban. Entonces a lo mejor viene de ahí, no sé, aquí. Pero es, no sé. Eu podo che dicir que presentaron varios, cada ano fano dunha maneira. Este ano colleron, meteronlle un muñeco de palla grandísimo e queimárono. O ano seguinte igual vai nunha caixa de mortos metido. Si, Laza é moi impredecible, non sabemos o que organiza, deixámoslo. Si que temos, sabemos o que é a bica, sabemos o que ten que facer a bica, sabemos o que é un piliqueiro, sabemos o que facemos con entierro, pero non sabemos como. Deixámoslo a libre albedrío, que pense, ao mellor este ano aparecenos ali arriba con, non sei, ao mellor aparece... Non hai horarios, ainda que este todo establecido, isto faise a este día, isto faise neste momento, pero non hai horario, decimos, o entierro é ás 7 da tarde, ás 7 da tarde, non. Eso está, é impredecible, ainda que está todo organizado, é un desorden completo, que iso é bonito, estamos no rural, ten que ser así. Bueno, chicos, moitísimas gracias por a invitación e espero vervos dentro dunha semana por ali. Bueno, Vitos, pues xa imos rematando con esta primeira parte desta cuarta mostra do Entroido. Como rematando, Francesca, por favor. Agora empeza a festa, Francesca. Non! Como no? Non empeza agora, sabes por qué? Por qué? Porque agora sairá o Entroido do noso CIF para ir a buscar os participantes dos centros veciños. Así que E despois festa. idemos preparando. Despois festa. Pero despois, non Bueno, agora. pues entón temos que finalizar isto dando unas grazas outra vez a todos os colaboradores. Bueno, imos marchando. Queredes festa e queredes que viva o Entroido? Pois que viva o Entroido! Que comece a festa! Tamén.